O Goberno de Boiro aposta polo crecemento demográfico a través da creación de vivenda. Dende o Concello están a axilizar a tramitación do Plan Parcial de Barraña, unha bolsa de terreos con máis de 140.000 metros cadrados nun espazo privilexiado entre o núcleo urbano e a costa. Estamos a falar do ámbito comprendido entre a Avenida da Constitución e a Rúa do empresario Jesús Alonso Fernández, un ámbito que acadou un aproveitamento de 0,82 metros cuadrados por cada metro cuadrado para uso residencial, limitando a densidade a 80 vivendas por cada hectárea, cunha ocupación do 50% de solo e unha cesión equivalente ao 10%. A estructura viaria divide o ámbito en 5 manzáns principais, respetando, en todo caso, a súa apertura ás vistas que ten Boiro hacia o mar. Divídese de forma que a superficie viaria ocupa un total de 54.468 metros cuadrados, a superficie de zonas libres é de 4.827,34, a superficie de zonas verdes de 25.959,83 e as superficies adicadas a equipamento de 14.300 metros cuadrados. O proxecto de urbanización que o Executivo prevé aprobar este mesmo ano contempla a creación de 902 vivendas, 188 delas de protección oficial, así como numerosas prazas de estacionamento e unha ampla dotación de equipamentos públicos. Posible creación de 902 vivendas nun entorno único como é a Praia de Barraña, en primeira línea de praia, cun paseo marítimo increíble. E, bueno, este é o último paso para empezar xa co proxecto de urbanización. A intención deste goberno é que dentro deste ano, principios do ano que ven, ese proxecto de urbanización quede definitivamente aprobado. O Plan Parcial de Barraña levaba paralizado dende o ano 2013. Na actualidade, o Concello está a realizar as liquidacións aos propietarios para proceder á aprobación do proxecto de urbanización.